Benvidos a todas e a todas. Orienta, consello de hoxe, imos a falar o posto auxiliar de comedor escolar. A miña profesión desde hai 10 anos. Así podo consellarvos un pouco. En que consiste este posto auxiliar de comedor escolar? Coida, atende aos nenos na comida. Tamén limpia o comedor, pon os cubiertos, sirve a comida. Aí que está a todo. Como debe ser unha auxiliar de comedor escolar? Ten que servir ben as mesas. Ten que ser unha persoa ordenada e limpia. Imos á parte práctica. Que dúas cousas non deben hacer. 1. Non deben tocar os alimentos sen guantes. 2. Non pode pedir paciencia aos nenos. Que dos cousas deben facer? 1. Ter cuidado que non caiga a comida. 2. Facer caso ás xefes, ás xefas e compañeiros. Se tes unha pregunta, vai á orientadora laboral. Rematamos por hoxe. Atentos, atentas ao programa. Unha oferta.